Gracias a todas e a todos por vir. Paso ya a palabra a Rubén, que sabemos que nos explique. Logo, pois, abrimos un turno de propostas e preguntas, vale? Mira, para que nos manexemos un pouco nos tempos, porque é unha cuestión, non sei como sabedes, ou se non o sabedes, sobre desmañán, convocou o alcalde o Consello Social de Vigo, no que está FABE, que estamos os grupos municipais, os sindicatos máis representativos e a Confederación de Empresarios, a Universidade. Creo que non me olvido de ninguén. Ese Consello Social, pues en teoría esa fórmula de Consello Social se supón que un concello que está en elaboración duns orzamentos, pues convoca os sectores representativos da cidade para explicarlle a proposta de orzamentos previo a que se aprobe. A primeira cuestión que nos ponemos en dúbida, que o dixemos hoxe, pero xa o dixemos no seu día, é que non entendemos como nos podemos enterar, xa non os veciños e as veciñas deste orzamento a través da prensa, senón que os tres, neste caso todos os grupos municipais que estamos na oposición, nos enteramos polo voceiro impecto deste goberno, que é o Faro de Vigo. É dicir, o Faro de Vigo tiña o resultado orzamentario de ingresos e gastos, e nós pues, non tiñamos ni siquiera ningún tipo de información sobre esa cuestión. Unha vez solventada esa queixa, unha vez solventada a dúbida que tiñamos nós sobre o procedimento de aprobación destes orzamentos, o que queríamos facer con este acto, nós tínhamos programado un acto interno da Marea, precisamente para, dentro dese compromiso que adquirimos no proceso electoral, de recoller propostas de enmendas aos orzamentos, e, como tamén había o convite da FABE para falar precisamente dos orzamentos deste ano, pois fixemos esta mezcla entre o acto da Marea e o acto propiamente de un pouco de traslado da nosa posición sobre os orzamentos coa Marea, coa FABE. Para ser moi gráficos, temos ata o venres para presentar enmendas aos orzamentos. É un traballo absolutamente baldío, sí. Vai a ser unha realidade que nos van a laminar absolutamente todas as propostas de enmendas. Pero por que consideramos nós que hai que facer un exercicio de intentar entre todos enmendar un orzamento? Porque nos estamos detectando nestes meses que levamos na corporación que hai un descoñecemento moi importante da ciudadanía digamos, primeiro de que é un orzamento municipal, de como funciona o orzamento municipal, é unha cuestión que para nós non é secundaria, de como de maneira arbitraria se van asignando os recursos municipais dunha maneira ou outra. Se escoitades a prensa de aquí o 6 de novembro que se aprobará o orzamento, pois Vigo será a cidade máis social de Europa, Vigo é a cidade que ten a débeda cero, Vigo é unha cidade onde ninguén pasa fame, Vigo é unha cidade onde o movimento veciñal ten o que queira, se queredes unha pista de aterrizaje en cada parroquia podedes tela, pero se nos atendemos ao propio articulado dos orzamentos, nos queríamos poñer primeiro algunhas cuestións que nos preocupan deste orzamento, non deste, de todos os orzamentos que presentou Abel Caballero, sobre todo a partir do ano 2011, e logo explicarvos como sería o proceso para presentar unha enmenda, porque non é coller, pois de repente decir, pois se destinen 100.000 euros a unha partida, a desestimarían xa no momento, porque a Lei de Estabilidade Orzamentaria, a propia normativa sobre orzamentos municipais, exige que as partidas que se diminúen ou aumentan vayan consolidándose no resto do orzamento. Non sei se podemos ver. Para facer o gráfico, ainda que parece que unha conferencia vai durar moi pouco, porque é moi ilustrativa. A cuestión principal que nos preocupa: volve este concello, independentemente da súa situación financiera, que non é necesariamente mala, volve a ter os mesmos erros que fai outros orzamentos plantexaba, que é a cuestión dos convenios. A nós nos preocupa a arbitrariedade co que se están imputando convenios entre a administración pública e entre o propio movimento veciñal. É dicir, se colledes un orzamento, logo falaremos desa cuestión, aparecen un montón de partidas que son convenios directos de
descendió. É unha cuestión ahora, iso desaparece agora. É unha cuestión para nós preocupante porque o convenio substitúe o concurso público. Se ides a concellos como de Madrid, hai unha ordenanza municipal registrada como ordenanza municipal que di como o movemento veciñal pode acceder a unha subvención, como o movemento veciñal pode reunir os requisitos, como vai a un concurso de ideas, un concurso que os técnicos municipais clasifican e como se reparte iso, é dicir, os proxectos ou as contratacións, ou todo o que ten que ver coa contratación. Eso neste concello non existe. Non hai prácticamente concursos públicos, ou cando subo nalgún exercicio eran 10 días para presentar a documentación, era completamente arbitraria. Nos, neste orzamento, primeiro, vemos bastante desto, logo falaremos deso, vemos bastante desas cuestións, e unha das primeiras propostas que traía a Marea é presentar unha emenda, primeiro, emenda general, facer unha emenda a totalidade dos orzamentos, pedindo que os orzamentos volvan á Consellería de Facenda e a Consellería de Facenda volva a redactar unha nova proposta de orzamentos. Entendendo que iso, pola maioría holgada que ten o Partido Socialista, vai a ser rexeitada, pois logo entrar no debate xa máis centrado de enmendas. Os capítulos, eu vou intentar ser moi breve, non é que sepamos máis, pero estivemos en 3 meses intentando anticiparnos ao propio Concello, porque sabíamos que iban a introducir algunhas cuestións que, dende logo, son sospeitosas. Primeiro, vai subir bastante o capítulo 1 do Concello, este ano son 225 millóns de euros de orzamento, dos cales 67 van a ser para pagar os salarios dos traballadores públicos, personal estatutario, personal laboral, pois toda a xente que desempeña funcións no propio Concello. Van a introducir, como vai a facer o Partido Popular, que ahora de repente se recupera a famosa paga perdida, a paga extra perdida dos funcionarios no ano 2012. Non o 100%, pero van a volver a abonarlle aos traballadores públicos o 50% da paga perdida no ano 2012. Hoxe pola mañá algún sindicato preguntaba por que non o 100%, como por exemplo o Partido Popular está introducindo en algúns orzamentos, pero eles decidiron o 50% en período preelectoral. Evidentemente estas cousas se fan cando hai un proceso electoral despois. Logo hai un incremento que do 1% dos salarios dos traballadores públicos que é o tope de lei, é dicir, o que permite a lei. Todo isto estamos falando de personal directo do Concello. Se vamos ás concesionarias, iso é un auténtico desastre laboral. Vichedes fai pouco unha proposta terrible da empresa concesionaria de Parques e Xardíns que pretendía eliminar a varios traballadores da concesionaria o convenio de referencia e poñelos polo convenio estatal. Aquí, nos generalmente entendemos que presentar enmendas ao capítulo de personal o único que conseguimos é certos problemas cos traballadores. Hai moitísimas retribucións arbitrarias, eso decimos nós, hai policías locais que teñen complementos e outros non, hai personal de cemiterios que ten complementos e outros non, forma parte da lógica clientelar que ten o Concello de Vigo e que ten moito que ver tamén con o Concello de Vigo, o sindicato maioritario, sea un sindicato independente que, por certo, está en mans dun GOA, dun policía destes corpos paramilitares que hai no Concello de Vigo, e, dende logo, se hai algún traballador municipal aquí, o diremos aquí, non o diremos fora, que non se vote a este sindicato, por favor, porque é un auténtico desastre para os intereses dos traballadores que, por exemplo, non son fixos, ou dos traballadores que non hai personal laboral. Nos aquí entendemos que máis alá de algunhas apreciacións que podamos facer de que non entendemos por que se recupera o 50% da paga extra e non o 100%, tampouco consideramos que haxa moito marxe. Aquí há unha cuestión que sería os gastos que fai o Concello, pois, as actividades normais do Concello. Aquí se cae un incremento, pasa, fixados, un orzamento de 225 millóns, vai haber 116 que son para todos os organismos, para a actividade propia do Concello, organismos só queda un, por certo, que vai a ser a Xerencia de Urbanismo, e aquí é onde nos vamos a propoñer varias enmendas. En primeiro lugar, a cuestión de que non entendemos algúns incrementos que se van a facer ás concesionarias, nomeadamente a Vitrasa, que se van a dar 300.000 euros máis, sin saber por qué, porque os aumentos de línea, entendemos que poden ser os aumentos de líneas que teñen que ver co Hospital Álvaro Cunqueiro, pero ao final se demostra que non son gratuitas. Decía o alcalde, vamos a ter unhas líneas no Álvaro Cunqueiro e non nos vai cortar máis a cidade. Bueno, polo menos aí hai un incremento de 300.000. Non ten nada que ver co incremento do billete, que de ser así, o incremento do billete iría por outra vía, que pagamos nós. Isto é o que vai a pagar directamente o Concello. Hai 1 millón de euros, un pouco máis de 1 millón de euros para Ryanair.
Nos, onte fixemos un exercicio. Coller un billete Vigo-Barcelona, que é o que se vai a financiar prácticamente este ano. Na ruta de Vigo, é dicir, Vigo-Barcelona, subvencionado €1 millón este ano. Coller un billete Santiago de Compostela-Barcelona o mesmo día, nos mesmos tramos horarios, é sensiblemente máis caro facelo dende Vigo. Non entendemos como se lle paga €1 millón a unha compañía que vai a ter o voo Vigo-Barcelona máis caro que Santiago-Barcelona. Porque Santiago se vai a pagar, que aínda non se sabe, que están cos orzamentos, a proposta, ou se falaba co alcalde de Santiago, ele tivemos a proposta de non pagar un duro ás compañías aéreas. O ano pasado, por iniciativa do PP, se lle pagaron €300.000 a Ryanair. Ainda así, eso demostra que subvencionar as liñas aéreas non necesariamente repercute no coste directo do cidadán vigués, en primeiro lugar porque se trata de financiar compañías aéreas é para que veñan turistas, e non é o mesmo nivel de retorno que teñen os aviones de Ryanair a Santiago de Compostela que teñen a Vigo. Nos pensamos que un erro político ese €1 millón a Ryanair, outro €1 millón a Air Nostrum e €400.000 a Volotea. Eso suma €2,5 millóns neste exercicio que se vai a fondo perdido a conta de resultados das liñas aéreas, que é certo que poñen vuelos, pero esos vuelos nunca se consolidan. Logo, ao final, os vuelos desaparecen e esas axudas quedaron na conta de resultado das empresas. Absolutamente vergonzoso, imos formular unha enmenda. O Auditorio Mar de Vigo está sendo xestionado por unha empresa privada, se lle vai a dar €0,5 millón directamente para axudarlle na súa actividade cultural, é dicir, o cuarto concerto de Melendi, o terceiro concerto de La Oreja de Van Gogh, todas estas cousas que están facendo abaixo, que vai directamente ás productoras, que se están metendo bastante diñeiro a través disto, pero que a maiores se vai a pagar a concesionaria €600.000 porque o novo edificio da UNEF é ali e lle pagamos a concesionaria. Facede a suma o que se lle vai a dar a unha UTE que se montou en Zaragoza uns meses antes de dar a concesión do Auditorio Mar de Vigo, que sistemáticamente di que non é rentable o auditorio. O que fai este Concello é inyectarlle diñeiro público en esa partida é bastante perigosa. €0,5 millón en contenedor cultural que nos vamos a decir que se aminore e que en todo caso que se ten que facer é que se faga un concurso público precisamente para as actividades que teñan que ver co proceso cultural desta cidade, para non meter €0,5 millón en algo que non sabemos onde va. Logo podedes ver algunhas incrementos bastante importantes en algúns servicios públicos, pero xeralmente non se poñen no orzamento. Xeralmente no orzamento, cando se lle queda dar un pelotazo a unha concesionaria privada, non se pon aquí. O que se fai é logo unha modificación de crédito ao longo do exercicio, como fixeron recentemente coa concesionaria de Parques e Sardíns, que lle deron, de recollida de fomento, a recollida de lixo, que se lle deu €3 millóns cunha modificación de crédito que foi directamente computada ao superávit do exercicio. Nos aquí iremos un pouco nesas 3 ou 4 propostas de enmenda, dicindo que vamos a pedir o €0,5 millón do contedor cultural de Mar de Vigo que se poña a cero, e ese €1 millón poñelo nunha proposta cultural con concurso público que un pouco diseñaremos antes do venres con algúns compañeros nosos que teñen traballado nese sector. Esta é a excusa do alcalde para amortizar a débeda do Concello. Di que, gracias a que vamos a amortizar, levamos €37 millóns xa amortizados de crédito, pois en vez de pagar €1 millón de intereses bancarios, vamos a pagar 185.000. É dicir, amortizamos 16 millóns para deixar de pagar 800.000, pero esos 16 millóns se pagan directamente, en vez de pagarlos en 5 anos ou 6, o pagamos en un, facemos unha roda de prensa que decimos que a débeda é débeda cero, pero deixamos de ter 13 millóns para programas sociais, que logo veremos como hai unha gran falacia sobre a cuestión que introducen do gasto social. As transferencias, aquí hai unha baixada. Este é o primeiro orzamento da historia onde o ZO, a Escola Municipal de Artes e Oficios e o Instituto Municipal de Deportes se integran dentro do orzamento do Concello. Antes tiñan o seu orzamento propio. Funcionaban, o 90% era unha transferencia que lle facía o Concello de Vigo. A maior parte desa transferencia era para pagar os soldos. Ahora todo iso se integra dentro do orzamento do Concello. Por iso tamén, máis ou menos, é certo que se equilibra, porque se antes o Concello daba 7 millóns o Instituto Municipal de Deportes e o orzamento computaba os 7 millóns, agora os 7 millóns xa están dentro do orzamento, non o teñen que pasarlo a esa institución. Pero tamén gran parte
do problema, e preguntamos no último pleno, é como se van a integrar os traballadores deses sectores. E aquí é onde hai o primeiro pelotazo desta legislatura. Se fai a integración uns días antes das eleccións sindicais do Concello. Co cal, moitos desos traballadores posiblemente non computen como censo para poder votar nas eleccións sindicais. Ainda non o sabemos se finalmente podrán votar ou non dentro do proceso sindical. Pero é curioso que a xente dos plans de emprego que vai a estar só 6 meses, algúns deles acaban os contratos dentro dunha semana, computan o censo sindical, electoral, van a poder votar xente que está no Concello 5 meses e que fixeron incluso un gran acto, o Sindicato Amarillo, con todos esos traballadores para convencerlos. É absoluto, no hotel nos escudos, por certo. É a primeira dúbida que temos nós do proceso de integración de como se van a respetar as condicións laborais dos traballadores dos entes autónomos, que a maior parte deles desaparecen, só vai quedar un ente autónomo que é a xerencia de urbanismo. O tema dos investimentos, que aí tamén vamos a meter algunhas enmendas, aumentan de 4 millóns a 9 millóns, pero ese aumento de prácticamente casi 5 millóns de euros, 4 millóns e medio son humanizacións, hai algún arranxo de un campo de fútbol que vai a costar 900.000 euros, son estes campos de herba artificial que fixeron a Diputación antes de que tivesedes a Figueroa, que sabe moito do custe deses campos, e vamos a meter 1 millón e a arrasar un campo de fútbol, pois un orzamento bastante importante. A maior parte son humanizacións, non é nada novo a posición da Marea con respecto a ese proxecto en teoría de humanización. Nos pensamos que o concepto de obra pública viaria é diferente ás humanizacións, que teñen un coste de media de 6.000 euros por metro cuadrado e que a maior parte das actuacións deste tipo non xereran ningún tipo de emprego ou non o consolidan no tempo, e non o decimos non, o di o Tribunal de Contas que está fiscalizando as humanizacións do ano 2010 e 2011, e nos pensamos que iso tiña que pasar a un capítulo de inversión, como poden ser a mellora realmente a mellora do que ten que ser as beiras rúas, que non ten nada que ver co proxecto de humanización. Hai unha mellora de 2 ou 3 colexios e con iso se vende un incremento de 5 millóns que realmente 4 vai nos papar 4 ou 5 humanizacións que se adxudican a empresas privadas. Nos pensamos que aí colectivamente deberíamos pensar en que modelo de construcción de vía pública, sen decir, obviamente, que hai que mellorar moito a rede viaria desta cidade, pero dende logo non pode ser que 4 millóns e medio sexan exclusivamente para cuestións que son ornamentais e non de infraestructura, non? Sabedes que algunhas humanizacións de fai ano e medio xa están sendo reparadas precisamente por algunha partida que se introduce neste orzamento. Aquí, transferencias de capital entre o Concello e organismos autónomos, ou que, por exemplo, se fai con algunhas asociacións por temas de créditos bancarios, se move dentro do normal. Os pasivos, obviamente, con esa amortización rápida que fai o Concello de créditos, o Concello vai ter menos débeda, pero que sepades que levan amortizados 37 millóns de xeito urxente. 37 millóns que non é que a lei dixera que tiñas que amortizalos xa, senón que hai un alcalde que di que quere amortizalos moi rápido para poder decir que temos débeda cero. Eso é como se vostedes unha hipoteca pagades 300 euros e decidís un día pagar 1.000 euros o mes, non vos queda para comer, para pagar a luz, para a agua, pero que ven que dentro dun ano teréis débeda cero. O mellor que chegas o ano de débeda cero, pero chegas esfameado, non? Pois iso, nos pensamos que é exactamente o mesmo. Se o Concello de Vigo non está en quebra, se o Concello de Vigo non tivo que ir ao fondo de rescate, non é destes concellos que está intervido de facto polo Estado central por acudir ao fondo de rescate ou o fondo para pago de proveedores, non entendemos que se amorticen tan rápido esa cantidad de créditos. Eso que digo ao alcalde, que non somos un jetas, que o que debemos ser que o Concello de Vigo deba diñeiro, non? Queremos que amortice dentro da racionalidade normal e non cargar tan rápido, pues eso, 37 millóns de euros, 16 millóns no ano 2005 que se amortizaron, que podían ir perfectamente a programas sociais ou incluso a plans de emprego porque o deixa a lei co que é o superávit financiero. O tema dos ingresos que ninguén se acorda, nos faremos algunha... É certo que hai menos capacidade porque os ingresos son previsións que se fai. De base non hai congelación ni estabilidade dos ingresos, hai subida de impostos. Eu supoño que o Partido Popular diría exactamente o mesmo, porque son campeones de Europa tamén en subir impostos municipais, pero hai unha subida de impostos.
Se ti aplicas as ordenanzas un 1,4% de subida, os ingresos, aquí hai unha diferencia, se incrementa bastante o IBI, se incrementan os rodaxes, se incrementa, a pesar de que ele vai anunciar que as motos van a pagar menos rodaxes, seguides comparativamente os ingresos estimados no ano 2016 e os do 2015, hai un incremento que é maior ou menor, que é un incremento de 1,4, pero todo que suba do IPC que estamos conseguindo os traballadores na negociación colectiva, a min non me parece ético. A media de subida salarial de todos os convenios do Estado no último ano foi 0,74 e aquí se vai a subir un 1,4. Por tanto, hai unha subida de impostos e nos lle podemos dar 50.000 voltas, pero hai unha subida de impostos. É certo que posiblemente non sexa tan bruta como a que Caballero fixera fai uns anos, que subiu un 3,4 todos os impostos e logo chegou o IBI e lle meteron un 10% de recargo ao Estado Central, pero hai unha subida de impostos este ano e veredes un exercicio tan rápido como comparar os ingresos do ano 2016 e os que se fixeron no 2015 e unha subida de impostos. Aquí, outra cousa que nos preocupa, aumenta unha barbaridade o imposto de construcción, é dicir, na xerencia de urbanismo se entende que xa todos os pelotazos urbanísticos ou todas as urbanizacións que quedaron medio a facer pola crise ou por Tocabrar ou todo isto que se vai a reactivar en un ano. En un ano esperan pasar pois prácticamente de 300 ou 400.000 euros a 1,5 millón desas tasas. Esa tasa non é importante, pero significa que se van a, ou polo menos esperan que se reactive o sector da construcción, o cal é un perigo, porque volveremos a hinchar seguramente a burbulla inmobiliaria e hai promocións xa de 700, 800 vivendas que se están chamando a porta do Concello. Hai un incremento dese imposto, hai incrementos dun 4,3% en todas as tasas que teñen que ver sobre todo con liso comercial, co cal esa revisión de precios que están facendo coas concesionarias están indo directamente o peto dos contribuintes, porque ao final hai un aumento aí. Hai un aumento de 3 millóns, non é moi significativo, do que o Estado Central lle pasa ao Concello de Vigo. Aí haberá unha pelea entre o Partido Popular e o Partido Socialista, que o Estado está aportando máis a Concello de Vigo ou non, a típica pelea de tal, pero bueno, non, tampouco é significativo, e logo hai os outros capítulos máis ou menos se manteñen igual, non? Como temos pouco tempo, non levamos estos, o venres nos deron nun pendrive que é supermoderno, menos mal, porque xa nos querían outras veces facer fotocopiar miles de folios. Esta vez hai un concelleiro un pouco máis avispado, nos deu un pendrive que é moi moderno, e tivemos a fin de semana e onte prácticamente pois para ir preparando esta cuestión. A idea é recoller todo o movimento veciñal que con esas ideas 4 puntos, estos son o que nos imos presentar, pero recoller todo o que poidamos con vos e coa xente que queira aportar emendas, obviamente emendas que estén dentro da proposta programática da Marea. Se decides de baixar medio millón de euros de servicios sociais e darlle 1 millón de euros a procesión do Cristo da Victoria, vamos a decir que non, pero se son cousas que entran dentro dos raciocinios e da proposta programática da Marea, non vamos a ter ningún problema en incorporalas a esas emendas que temos que presentar antes do venres ás 2 da tarde. O sea, sabedes como funciona este. É certo que a lei e o regulamento do Concello fala deses poucos días, pero para iso hai unha cuestión que nos introducimos sempre. Claro que no momento que presentas e aprobas en Xunta de Goberno a proposta de orzamento hai 7 días, pero poderías ter chamado o movimento veciñal o tecido asociativo da cidade para decir, oye, mira, vou a ir con este orzamento. É o orzamento que por equilibrio orzamentario que me pide o interventor. Pero que vos parece se introducides a unha emenda e poderíamos traballar con máis tempo? Digo polo movimento veciñal, xa sabemos que a Marea non nos vai a facer ningún tipo de favor dese tipo. Entón, as emendas teñen que ser lóxicas co principio do equilibrio orzamentario, é dicir, podemos diminuir unha partida, podemos eliminar unha partida e crear outra nova, pero ao final a suma ten que dar o mesmo diñeiro, é simplemente mover partidas. E as partidas hai que movelas dentro do mesmo epígrafe. É dicir, non podemos sacar unha de parques e sardíns e pasala á cultura, teñen que ser dentro do mesmo epígrafe. Eu collí algunhas que ni sequera son nosas, son do Partido Socialista do ano pasado, pasa sin pena nin gloria ese tipo de cousas, pero para que vexamos un pouco como moven tamén as partidas eles en ningún tipo de criterio. Aí había, se ides a web e vedes as partidas, que ao principio do orzamento aparece unha cuestión que a partida soe ser 4 números, os 4 primeiros, pois
vamos a verlo gráficamente, no ano 2015, de aí abaixo que pon axudas a familias, 452.000 euros, pois algunha asociación ou alguén lle dixo, oye, que debería de dar algo para o taxi, un taxi social para a xente que ten de desplazarse a centros médicos, diminuíron unha partida de 25.000 euros, aquí xa non aparece, aquí aparece diminuída, o sea, serían 452.000 máis 25.000, non? E o que fixeron foi crear unha nova partida que se chama Subvención Bono Taxis Discapacitados, 25.000. Es decir, eso sería un formato de presentar unha enmenda a orzamento. Diminuo 25.000 euros unha partida e creo unha partida de novo. Aí podemos imaginar o que queiramos, nos farán sempre, a nós sempre que intentamos poñer algunha partida nova, din que eso non é posible porque é competencia da Xunta ou calqueira cousa, bueno, pois eles fan este tipo de cousas. Ousa a locura de unha partida de asesoría de infraestructura, urbanismo e outras que lle quitan 15.000 euros para darlle a amigos de la ópera, non teño nada contra a ópera, contra amigos da ópera, pero decir, sacan unha partida de urbanismo 15.000 euros e o poñen a unha partida xa existente que existe. É dicir, podes aumentar unha partida que existe ou crear unha nova. Eso é un pouco o formato que deberíamos empregar todos para facer enmendas a este orzamento. O marxe é certo, hai pouco marxe dos concellos no orzamento, hai pouco marxe no sentido de que as partidas cada vez máis veñen moi asustadas, hai un chantaxe sistemático das outras administracións á administración local, a cidade da Xustiza, pois a todos nos parece ben que o Concello de Vigo poñan os terrenos para que a Xunta de Galicia construa unha cidade da Xustiza, pero para poder construir esa cidade e para poder obter mediante expropiación forzosa eses terrenos, tivemos que vender todas as vivendas que tiña o Concello en Rosalía de Castro, máis de 40 vivendas que podían ter perfectamente un uso absolutamente social e de necesidade de emerxencia social. Tivemos que liquidar patrimonio público para darlle a Xunta de Galicia, pois eu non digo que non faga falla, que sabemos que fai falla un novo espacio de xustiza que ten que ver con arquivos e novos xulgados, pero a limitación que ten un concello precisamente para a súa materia orzamentaria. Como xa está feito mal aprobando as ordenanzas que votou o Partido Socialista, que implican que vai haber menos bonificacións, que polo menos non se avanzan as bonificacións en algúns impostos que nos incluíamos, pois ahora temos que co diñeiro que entra, ou que hai previsión de entrar, pois intentar facer un orzamento que se parezca a algo, e o digo así, porque o alcalde sistemáticamente utiliza eses recursos, que se pareza a algo, por exemplo, o orzamento en materia social que está facendo a cidade da Coruña. O outro día, a concelleira de Benestar Social me ensinou a súa proposta de renda básica, que é certo que non é a renda básica que nos gustaría a todos, que é certo que non é exactamente unha renda básica nin siquiera de inserción, pero é un avance comparativamente co que se está facendo neste concello. Remato precisamente con esta cuestión, porque Xaura Velairase unha vai nos vender que hai novas partidas e que todo isto está moi ben. O truco do almendruco, non o podemos ver aquí, pero ano 2015 había dúas partidas do que son axudas directas, outras partidas, convenios con outras asociacións, eso nos parece perfecto, pero vamos a ir ao que lle chaman eles o cheque social. Había dúas partidas, unha partida que era axuda a familias no ano 2015, que eran 452.000 euros, e unha partida que se chamaba axuda ao alugueiro, vivenda, alimentos e emerxencia enerxética, que eran 2 millóns de euros. Isto suma 2.452.000 euros. O que nos anunciaron agora é que había unha nova axuda que era para o tema dos desahuciamentos. O que fixeron foi, efectivamente, a abril, cambiarlle de nome, porque cambiarlle de nome ao que era axuda a familias, e agora lle chaman axuda a familias e fondo de emerxencia de desahucios. Poñen desahucios. Pasan de 452.000 a 802.000, o cal din que sai 400.000 euros máis e vai haber unha axuda de 800.000, pero que a partida anterior, que tiña 2 millóns de euros, agora vai a ser de 1.640.000 euros. A suma, isto é un exercicio que pode facer, a suma de 2.452.000 pasa a 2.442.000, e como lle sobran 10.000 euros,
o que fan é sacarse un convenio cunha asociación que se chama Fundación Alborada, non teño nada contra a Fundación Alborada, eses 10.000 euros que bailan aí é a diferencia de meter cocal en gasto social. Van a gastar exactamente o mesmo. Exactamente o mesmo. O que pasa é que cambian o nome as partidas e nos van a decir que onde había unha partida de 400.000 hai unha partida de 800.000. Pois habrá que preguntarlle por que a partida de alugueiro, vivenda e alimentos pasa de 2 millóns a 1.640.000. Eso para que besades un pouco como xoga este concello. Logo unha parte, remato, sí que esta vez remato, a cuestión publicitaria dun concello casi rozando o enfermizo. Nos participamos no Fondo Galego de Cooperación con todos os concellos de Galicia. Todos os concellos ponemos unha parte de diñeiro para proxectos de cooperación nos países en vías de desenvolvemento, cooperación internacional. O alcalde dixo que había que darse a baixa dese fondo porque Vigo tiña que ter a súa propia cooperación internacional. Debemos ser o único concello de Europa que non entende que as axencias de cooperación son estatais ou cando menos autonómicas. Non, pois Vigo vai a ter a súa propia axencia de cooperación. Nos fomos do fondo de cooperación e ahora se introduce pois unha partida de 80.000 euros, se non me equivoco, pero poñen axuda ao terceiro mundo. Creo que fai 20 anos que non utiliza ninguén en administración pública o concepto de axuda ao terceiro mundo. Só lle faltou poñer ayuda a los negritos. É demencial que nos vayamos da cooperación reglada, da cooperación feita por profesionais, da xente que sabe, e nos metamos en cousas que son absolutamente perigosas. Hai outras cuestións que non veñen nos orzamentos, que é moi difícil detectar, que son os contratos menores, que son eses dinosetos que se lle pagan a empresas amigas. Calculamos, obviamente teñen que ser menos de 18.000 euros, pero seguramente non estarán moi longe os 18.000 euros. Están fraccionando contratos a empresas, nos queda saber a que partidas están consignando, non o sabemos. Dende logo, ou están a través das humanizacións colando as facturas como adornos florais que teñen que ver coas humanizacións, pero que sepades que eses 15 dinosaurios que a xente se vai a desfilar, se esos son contratos fraccionados é ilegal. E nós iremos a Fiscalía, obviamente, se vemos que esos contratos son contratos fraccionados, porque estamos ante un delito grave de evitar un concurso público a través do fraccionamento de contratos. Non sabemos a que partida se están consignando, porque non nos lo din, porque ni siquiera ante as propostas de que nos digan un listado de contratos menores cada 3 meses, como di a lei, pois estamos esperando precisamente por esa información. A idea sería que antes do venres, ás 2 da tarde, nos pasara de seu grupo municipal pois esas propostas e que nos, de maneira telemática, porque temos pouco tempo, pero que veramos a coherencia coa proposta programática e a coherencia co programa da Marea e poder presentar un bloque de enmendas que sexa algo máis que as enmendas do grupo municipal da Marea. Abrimos un turno de palabras. Manolo. Eu? Vale. A miña pregunta é a seguinte. Por que se lle dan subvencións a empresas concesionarias como, por exemplo, Aqualia, Vitrasa, Servicio de Limpieza? Eu creo que o Concello tiña o deber, ou ten o deber, de controlar os ingresos desas empresas, e creo que non se controlan. E ainda por riba, se lle dan subvencións, eso me parece un pouco fuerte. Porque cando se privatizaron estas empresas, o Concello no contrato se comprometeu a controlalas, pero eu vexo que non. A hora de fazer inversións e cousa por o estilo, eu vexo que eso non se leva a cabo. E vexo que nos impostos, o sea, nos impostos que se lle meten por certa cantidad de diñeiro a estas empresas. Como se pode controlar eso a través da oposición, neste caso? Antes, porque logo non me vou perder. É obligatorio cando un concello concesiona a unha empresa privada que controle unha cousa tan sinxela como un pliego. É dicir, se é un pliego que, digamos, o argumento que nos utilizamos contra a nova concesionaria para Casa Sardins,
se nun pliego digo que calqueira traballador de parques e sardíns está sometido ao convenio, en este caso convenio de empresa, o convenio para traballadores de parques e sardíns do Concello de Vigo, e hai un convenio, non pode vir a empresa e decir, bueno, pero estos 10 por el convenio estatal de parques e jardines. Eso é ilegal, é un incumplimiento da concesión. A mí me gusta ver o Partido Popular votado marxismo-leninismo e pedindo ahora remunicipalización de cousas como o parking público despois de todos os parkings que entregaron a concesións privadas, algún deles mafiosas como Nuaria, que acabaron incluso judicializadas en algún concello como o Concello de Totana. Eu vexo ben que o Partido Popular pida que haxa unha comisión de seguimento e control das concesionarias. Eso existía e foi Corina Porro a que o eliminou do Concello. E dixo que, bueno, se acabaron as comisiones de seguimiento e que cada concejal audite e controle as súas concesiones. Desapareceron as comisións. Aquí había comisións. No seu día me contaba Carlos Núñez ou José Antonio Sánchez, que foi teniente alcalde co PSOE. Había comisións abertas para controlar as concesionarias. Vitrasa, podían ir os veciños, eso desapareceu a partir dos anos 90. Eso é lei, hai que controlarlas, porque hai un pliego concesional. Se hai un incumplimento, aquí non se controla absolutamente nada, é mentira que se faga, primeiro porque cando o PP ou nós pedimos os informes, se supón, non es, oye, como va la concesión? Bien, bueno, venga, vamos a tomar un cubata, non. Escribes en un papel, auditamos o precio, auditamos isto, non existe ningún tipo de papel que nos diga se está cumplindo. E logo, hai unha cuestión que hai que educar a xente. É moi difícil facer llover. Cando Vitrasa fai unha reducción de algo, un bono bus, ou un billete o cubi, aínda que ti non o pagues, o vai a pagar o Concello. Por tanto, cando o Partido Popular pide unha baixada lineal do 2% dos impostos, é unha auténtica falacia, porque non o vas a pagar ti, pero vai a pagar o Concello por detrás. Nós estamos pagando a Vitrasa exactamente 1.450.000 euros polas lanzadeiras o cubi. E 10 millóns pola tarxeta para os jubilados, as tarxetas que toda a xente que ven, é máis barato para min, claro, para ti sí, pero que o Concello paga por detrás. Vitrasa temos unha oportunidade que non pase como a Qualia. 2019 se acaba a concesión de Vitrasa, nesta legislatura. Hoxe, Michel Fidalgo, concelleiro do Partido Popular, dixo que a ver que pasa con Vitrasa en el 2019. Veremos quen lle bota narices, por non decir outra cousa, de enfrentarse a Vitrasa no 2019. Porque Vitrasa ten un pliego de concesión que, por exemplo, di que o billete se calcula amortizando o coste de comprar autobuses Vitrasa. Vitrasa xa non compra autobuses de fai moitos anos. Vitrasa fai renting de autobuses, que iso ten bonificacións fiscais tamén. Entón, a concesión haberá que cambiarla, haberá que cambiar un montón de cousas. Que non hai control das concesións, non hai. Que a Vitrasa se está pagando por detrás, sí. Ainda que o alcalde diga que se congela o billete, a diferencia, acabamos pagándola por detrás. E logo hai unha serie de cláusulas abusivas dentro de todas as concesións de revisión de precios. E as concesionarias revisan sempre, din que ahora es máis caro o gasoil, que ahora es máis caro, que tuve que subir los salarios, e automáticamente o Concello acaba pagando por detrás. Acabamos de pagar 3 millóns e pico a concesionaria de recollida de lixo. E sabemos que non vai acabar nos salarios, porque os traballadores teñen unha cláusula de revisión salarial dentro do convenio que di que mentras o IPC non suba do 1% non se lle aplica ninguna subida. Este ano o IPC, creo que, non sei se está sendo negativo, ou non chega a 1%, por lo tanto, onde acaba ese diñeiro? No servicio? Non, porque ninguén está controlando o número de recollidas, ninguén está controlando as concesionarias. Eu creo que hai o que hai é un intento de que a concesionaria, por que? Porque a concesionaria é un elemento de contratación moi importante. É difícil, que supoño que se pode, algunha sospeita temos, algunha cousa, contratar directamente no Concello, enchufar a alguén no Concello xa non é como nos 80. Pero dar unha lista de 30 e pico rapaces ou rapazas e dar yo a Qualia, decir, oye, me contratas a toda esta gente e yo a cambio te renuevo 5 años máis na concesión. Eso sí que é fácil, é legal, ademais. Terías que demostrar que hubo algún tipo de lucro entre o concelleiro que pediu os 37 para contratar e o ano, pero nos vemos que non hai. Pedimos, como hai unha comisión de Facenda, nos pedimos unha comisión de seguimento das concesionarias pública, que se faga, da parte, se podemos facer a través dunha mesa sectorial, como hai a mesa do transporte ou o Consello Cidadán, que se faga mellor. De acordo. Manolo. Sí, vamos a ver, eu creo que Vitrasa non perde nada cas novas liñas do hospital Cunqueiro, porque realmente os clientes potenciales que son atractivo
son os mesmos que iban ao xeral as súas consultas, máis ou menos, non? Todo o mundo era, decir, o xeral era o tránsito da xente que vai a consulta, vai a ver enfermo, vai a ver todo, pois ven a ser algo semellante. Eu creo que aí en casa incluso habría que auditorar as liñas para saber se estaba justificado calquer subvención en base a eso, porque realmente eu creo que non perde nada. A cuestión está en que si vamos a entrar nunha área metropolitana hai que revisar os convenios de Vitrasa forzosamente. Pode Vitrasa incluso ampliar as líneas ao exterior, pero tamén hai que dar entrada ás empresas de fora no ámbito de Vigo. Eu creo que eso, as concesións simplemente con favoritismo e con exclusivas dentro dun ámbito no que agora vai a espallarse non teñen sentido común, non teñen razón de ser. E entón Vitrasa terá que competir no mesmo, nas mesmas condicións que as outras empresas. Terá que ofrecer servicios, terá que ofrecer mellores nas líneas e terá que... Pero ten que admitir a competencia externa e tamén ten que participar no servicio de transporte público dentro da área metropolitana. E eu creo que aí ten que desaparecer esa forma de subvencionar o transporte público. Outra cuestión que quería preguntar aí, o tema é financiamos ou subvencionamos líneas aéreas, pode ser a Londres, pode ser a Barcelona e pode ser a outro lugar, pero son para xente do ámbito de Vigo ou para xente que vai a coller o avión? Aí está a cuestión, porque realmente estamos tamén subvencionando que veñan uns avións a Vigo, pero paga Vigo. Como non se paga? Pois hai que meter eso dentro da área metropolitana e non usar máis, porque ven xente do Grove, pode vir xente de outros concellos nos cales realmente quere outra solución ao problema. Eu creo que Vigo aí está facendo algo que non é correcto e hai que revisar. Mañá, Xulio Ferreiro, alcalde de Coruña, e Martiño Noriega, alcalde de Santiago, supoño que Abel Caballero, alcalde de Vigo, o emperador, teñen unha reunión coa ministra de Fomento. Espero que o alcalde vaya, porque unha das propostas que levan os alcaldes das cidades que quieren ahogar Vigo e que son as enemigas desta ciudad e que se pudieran nos cortaban, nos cerraban para que fóramos a deriva, van a decirle a ministra de Fomento que teñen que ter subvencións os vos, pero que a mellor subvención que pode facer é que o Ministerio de Fomento declare pois que son, por exemplo, os canarios que teñen un voo das Palmas, Madrid, está subvencionado directamente polo Ministerio de Fomento porque entenden que é un factor económico de mobilidade entre as illas, pois, polo menos os voos que son estratégicos para as grandes cidades que teñan unha bonificación nas tasas, no IVA ou algunhas cuestións. Eso, quen ten que pagar iso? En todo caso, o Goberno Central, o Ministerio de Fomento, a ENA ou subsidiariamente a Xunta de Galicia. Un concello non pode pagar subvencións aéreas precisamente por esa cuestión, porque o aeroporto de Vigo, me decía onte un compañeiro de Compostela Berta, Compostela ten 80.000, creo que non chega aos 90.000 habitantes. Se Compostela abre unha liña de axudas aos vos, está dando diñeiro ao resto dos concellos prácticamente do centro de Galicia. É dicir, Vigo mellor pode sair máis ou menos son 300.000 habitantes, área metropolitana, non ten que ser un concello, non é a función dun concello financiar unha liña aérea, encima non consolida, non consolida, sai unha media de 25 euros por cada habitante, máis ou menos, vendo o nivel de ocupación que está no pliego. Pero claro, eso, para unha persoa de Vigo, unha persoa de Portugal, unha persoa que colla o billete dende pero non do Estado español para aquí, senón do estranxeiro para cá, é dicir, non consolidas tampouco riqueza económica. Segundo, non o decimos nós, o di o Tribunal de Contas, hai un informe do Tribunal de Contas dicindo que é un desastre as políticas de subvención directa ás líneas comerciales privadas. En todo caso, que hai que incidir, pois iso, o IVA subiu un 21%, un 7, un 4, foron subindo os tramos, tamén subiron, as tasas subiron un 40 e pico % nos últimos anos. Aí é onde temos que incidir. Eu espero que mañán o alcalde de Vigo faga pinza
cos outros dos alcaldes onde hai un recinto aeroportuario e pidan que sexa o Ministerio do Fomento que axude, pero que non o paguemos os concellos. E logo hai unha cuestión, nos vamos a dar 1 millón de euros a esta compañía. Esta compañía non ten ningún tipo de compromiso de manter o bo. Se o bo é deficitario, o pode pechar. O pode pechar. Porque nos estamos dicindo que, bueno, que van a vir xente de Milán e de Escocia a Vigo, a ver Vigo, bueno, parece ser que vai haber un montón de xente. Porque non é só a xente que vai, temos que garantizar que veña xente porque é a que logo aquí dinamiza o turismo. Nós non podemos competir con Santiago de Compostela. Este alcalde non se dá conta que non podemos competir por unha cuestión, porque eles teñen unha cousa que se chama Camiño de Santiago, Catedral de Santiago, reciben 2 millóns de persoas, e iso significa que os vos, aínda que ti teñas unha subvención directa, hai un retorno sempre de turistas importantísimos, sobre todo nos meses pico. Eu creo que ese debate que hai que facelo. Eu collo os vos no aeroporto de Vigo, eu non miro moitos turistas entrando polo porto de Vigo. Non os miro. Que son os que consolidarían o bo, ¿no? Porque terían un retorno tamén económico de volta. Claro. Sí, eu creo que hai unha situación ahora mismo no aeroporto de Vigo e que Abel Caballero trata de capitalizar para él mismo, pero non recoñece que tanto él como Borrell como Paco Vázquez contribuíron a facer o aeroporto da Coruña realmente un aeroporto, porque antes non o era. E entón, agora, eso se volta contra a súa política e ten que facer estas cousas, subvencionar os billetes de avión de quen sexa, do concello que sexa, para que o aeroporto de Vigo teña algúns clientes. E iso é realmente un pouco admitir que nun ámbito de 200 km temos 3 aeroportos que se están matando e que están facendo que as liñas non se sean rendibles e que estemos gastando moitísimo máis dinheiro do que realmente se debe gastar. Eu creo que non sei se hasta as políticas de austeridade da Comunidade Europea, como ganan as grandes líneas aéreas e todo eso, pois tampouco se meten nelas. Se meten noutra cousa, se meten nos recortes das pensións, se meten outras historias. Pero aí non se van a meter porque hai dinheiro para grandes corporacións. E entón, pois, bueno, pero realmente é moi difícil poñer 3 aeroportos nunha comunidade de 4 millóns de habitantes, no que se sabe que os ratios medios de rentabilidade, todo aquilo que baixa de 1 millón de pasaxeiros ano, nun aeroporto non é rendible. Polos costos que ten, de mantemento, de todo, de iluminación, de todo o tipo que ten, e 3 aeroportos non son compatibles nesta comunidade. E temos que asumirlo así. E hai que aceptalo. Pensese que Vigo teña o mellor algunha vida no transporte de mercadorías aéreas e tal, pero realmente en transporte de pasaxe hai que asumir que algo hai que facer de outra maneira. ¿Qué más? Yo quería hacer varios apuntes, alguna sugerencia. Tuve la posibilidad de echar un vistazo a los orfanatos y tal, hay cosas muy significativas. No sé si hay, de aquí viven parroquias, Sí. hay una partida en investimentos para parroquias, para infraestructuras en parroquias de 430.000 euros, que sepáis que en alumbrado de Navidad va a haber 450.000. Es una total desproporcionalidad incompatible con la racionalidad y con el sentido común, totalmente incompatible. Es decir, dedicar 20.000 euros menos a infraestructuras en parroquias, dedicarle 450.000 euros a alumbrado en Navidad, me parece una desconsecuencia. Eso es una de las cosas que podríamos alegar una rebaja sustancial en esa partida, para dedicárselo a otros fines que seguro que se necesitan bastante más. Me llamó significativamente la atención la subida de ingresos en las partidas por licencia en la Gerencia de Urbanismo, oliéndome que se tiene previsto que Puerto Cabral, desde mi punto de vista, Puerto Cabral y la ordenación de Cabostal este año
yo me imagino que irán por ahí, son los grandes palos y lo que se está dando utilizar el tema. Hay que estar al loro, porque desde mi punto de vista son dos proyectos, por lo menos el de Puerto Rodara, que no interesan para nada a la larga el futuro de la ciudad, para nada. Habíamos hablado de los 800.000 euros del rescate de hipotecas. Rubén ya me explicó de dónde salían, ya lo entendí, ¿no? Una de las cosas que también quería decir. Y quería hacer dos comentarios también significativos que me llaman muchísimo la atención, que son las partidas que a lo mejor que muchas veces no se habla, hablando de otras cosas no hablamos de estas dos, que una es educación, ¿no? El aporte en un gasto que a lo mejor no es competencia del ayuntamiento, pero el ayuntamiento lo asume como un costo, desde el mantenimiento de los colegios se destinan 600.000 euros, que puede parecer una cantidad importante, 100 millones de personas es una cantidad importante, pero que sepamos que gastamos más en darle luz a esos colegios que el mantenimiento que le damos. La partida de luz, de electricidad a los centros educativos es mayor que el mantenimiento de los colegios, eso es significativo. Uno de los motivos de por qué es así es porque en este concello la calidad de la inversión en energía es muy baja, por mucho que nos lo quieran vender. Hay muchas alternativas para consumir menos y ser más eficientes en el consumo eléctrico. Y en este concello poco se hace, muy poco se hace. Me parece muy importante. Porque si queremos ser ciudad verde, no vamos a ser ciudad verde porque pongamos más verde en la calle, sino que tenemos que ser una ciudad verde porque somos respetuosos, porque somos eficientes a la hora de eliminación de residuos, de generar menos gasto de luz, menos gasto de corriente. Una cosa también he hecho en falta, la partida para vivienda, es decir, la competencia que es vivienda en el ayuntamiento no es pequeña, son 1,5 millones de euros, no es pequeña, se pagan todos los salarios de una gente que yo no la conozco. Yo no sé qué carajo se hace en vivienda pública a nivel municipal. El señor alcalde está todo el puñetero día diciéndonos que Vigo es la mejor ciudad de Europa, de no sé qué, la mejor ciudad de Europa. Las mejores ciudades de Europa tienen un parque de vivienda pública municipal, perdonad por la palabra, acojonan. Y en esta ciudad se desprecian, con la cantidad de problemas que tiene cantidad de gente para tener acceso a vivienda, no digo solamente en compra, en adquisición, que es un mantra que tenemos aquí, ¿no? Sino en alquiler, desde lo público, desde lo municipal, que en esta ciudad nadie ha querido entrar y parece que nadie va a entrar mientras estos señores sigan gobernando. Para nada, no tienen... Es una cosa de las personas y a las personas les importa un pimiento. Y luego hay una cosa también que me parece significativa, dos cosas, y ya termino, me estoy enrollando. Una es la forma de hacer los presupuestos. Tenemos una forma de hacer los presupuestos, viene un señor, nos presenta unos presupuestos, que dice que se construyó la hacienda del ayuntamiento. Pues que sepamos que esos no los hace él, se los hace una empresa privada que le pagamos los 200.000 euros presupuestados, que estos presupuestos hacerlos valieron 200.000 euros. Y estos presupuestos no nos ha preguntado absolutamente a nadie si queremos, si esta partida está bien o está mal y tal. Yo quiero hacer unos presupuestos donde en una parte, por lo menos en la parte de investimentos, yo quiero participar. Y como yo quiero que mis vecinos y mis allegados también participen. Que no sean dos señores que deciden, o tres señores, o una señora y un señor, que decidan dónde tenemos que gastar el dinero de todos, cuando tendría que ser algo democrático y equitativo. Sobre todo equitativo cuando veo partidas, asociaciones, que no son más que otras, de 85.000 euros, y a otras 15.000, y a otras 13.000, y fraccionar a mí me llama la atención, yo busco la equidad en las cosas. Y la última historia es en ingresos. Siempre hablamos de gastos, siempre hablamos de lo que gastamos dinero, de lo que podemos gastar, pero también los ingresos es importante. Yo entiendo que es difícil bajar los impuestos. Y yo no estoy tampoco a favor de bajar los impuestos. ¿Por qué? Porque si queremos tener bienes, si queremos tener servicios, tenemos que pagar impuestos. Lo que no estoy de acuerdo es que una familia, voy a poner ejemplos concretos, una familia de 4 miembros con ingresos bajos de salarios precarizados hoy en día, paguen el mismo porcentaje de IBI
que el millonario más multimillonario que vive en la ciudad. Es decir, que el porcentaje de IBI sea el 0,84% o el 0,87% del bien catastral para una familia con salarios marginales, que el mismo señor que gana millones haciendo lo que tenga que hacer para ganarse. No me parece... hay que intentar concienciarnos de que tenemos que buscar y dar soluciones a que la recaudación vía impuestos tiene que ser progresiva. Que paguen más los que más tienen y los que más les hace falta ayuda, que se les ayude. Creo que nada más. Creo que tendré, seguramente yo haga alguna enmienda concreta en alguna partida que ya la haré elaborada. Quería saber si en los presupuestos, en los orçamentos, hay o cuánto se destina en temas ecológicos, medioambientales, si lo sabéis. Van a poner 15 dinosaurios, aumentará, disminuirá el nivel de CO2 en todas las parroquias, parece ser. No, además, hai que educar, o concepto de educación cidadá, eu creo que foi a esquerda en Latinoamérica a partir dos anos 90 que se puso a construir ese debate. Aquí a xente é feliz cando un alcalde dá unha beca de inglés, cando un alcalde dá unha beca de libros, cando un alcalde asume competencias que non son súas. Pero claro, os concellos non recaudan. A batalla, ahora non vamos a abrir a batalla de non recaudar tanto, porque xa perdimos esa batalla fai un mes e pico nas ordenanzas fiscais, que é certo que hai marxen cambiando os tipos, como decía Guillermo, ou que o IBI se pague polo valor catastral da vivenda, unha comparativa valor catastral número de fillos que xa se está robando en algúns concellos. Esa batalla está perdida. Ahora tiene unos orzamentos, nos puede decir, bueno, pues no quiero recaudar tanto, págame el 50%, non, eso xa de feito, se un alcalde ahora decide, unha vez aprobadas as ordenanzas, non recaudar esa parte, hoxe en día te poden imputar porque estás de maneira pensada, pois impedindo que un concello recaude. Bueno, esa parte a tenemos que ganala, temos un ano, ata as ordenanzas do ano 2017, habrá que gañalas aí. A cuestión dos orzamentos, eu creo que hai cousas que temos asumida como que as paga un concello está ben, eu creo que un concello non ten que pagalas. Hai algunhas cuestións que son sangrantes. Unha delas é o parking que vai a facer o Concello de Vigo. Nos pedimos ese parking e sabemos que ese parking o que vamos a facer nunha finca municipal que no pleno do LUNS cambiamos. O PP decía, que la tenía escondida. Bueno, tan escondida como que estaba no Plancheral. O único que, donde iban a poñer un polideportivo ou unha pista de pádel ou o que fora, un campo de fútbol de 900.000 euros, o que van a poñer, pois é un parking. É un gasto impropio dun concello. A esquerda organizada deste país levános dicindo que non, que os concellos non poden asumir un 40% deste orzamento de gasto impropio e o estamos asumindo. Pero os alcaldes tamén teñen que explicar a xente que cando pagan iso, o que están pagando porque outras administracións non o fan, non pagalo alegremente. O alcalde cando se fai unha foto con os miles de rapaces, non sei cantos son, que se van coas becas de inglés, terá que explicar aos pais que isto este año lo pagamos nosotros, pero a ver se lo paga la Xunta de unha vez, que o fai de maneira... Pero hai cousas que si as fai, hai cousas que non as introduce como gasto impropio. Se non ten competencias de medio ambiente un concello, o concello non debería investir nesa cuestión. Debería de ser a administración que ten competencias. Eu non entendo porque o concello tivo que poñer un euro na cuestión da depuradora. Se as competencias de saneamento non son da Xunta de Galicia, de Aguas de Galicia, pois debería de ser as administracións que teñen as competencias porque recaudan para iso. O concello non recauda cousas dentro da tarta dos impostos, os concellos recaudan o 15% de todo o que se recauda no Estado. Por iso o Estado no Concello de Vigo lle paga 74 millóns de euros polo IVA, por unha parte do IVA, por unha parte do tabaco, por unha parte do alcohol. É dicir, se bebemos e fumamos máis, os concellos reciben máis diñeiro, porque iso vai tamén ponderado polo número de habitantes. Nos pensamos que hai que cambiar esa cuestión. Eso xa non depende agora destos orzamentos. Pero sí que sería bona emenda a totalidade que vamos a facer, poñerlle a xente os epígrafes que supoñen un gasto que está asumindo un concello que lle corresponde a outra administración. Até a asistencia non é unha cuestión que teña que levar un concello. Depende dos servicios sociais da Xunta, o pagamos nós. Hai un montón de cousas que as paga o concello, alegremente, penso eu, moitas veces, que debería de introducirse no debate desa cuestión. As cuestións de medio ambiente, o concello
Que pode facer o Concello? Pois, por exemplo, non comprar plantas O poñer placas que solares. requiren un montón de rego, por exemplo. Que aquí, ou a cuestión esa de que se bonifique o imposto de actividades económicas a aquelas empresas que se comprometan a poñer placas solares e reducir, eso permite a lei. Eso permite a lei. Aquí non se fai, ou non temos constancia, pero eu creo que por iso nos preocupa, porque senón non vale de nada o debate que fagamos no Concello. Se o alcalde anuncia que vai a poñer 15 dinosetos e le ree la gracia a la mitad de la ciudad, pues estaremos con esa cuestión, non a cuestión meridiana, o tema dos jardíns desta cidade. Pero sí que é certo que a batalla está perdida, ou por lo menos agora esa batalla hai que dala de aquí ao ano que ven, de que as ordenanzas se introduzan determinadas cousas. Nas parroquias, non sei se a Fabi está chegando, un montón de casi 5.000 terrenos que non tributaban, que non estaban pagando contribución porque eran rústicos, por un catastrazo que fixo, neste caso, o Ministerio en Madrid, de repente pagan contribución. E hai unha sentencia que di que non, señores, que se non ten un planeamento ese terreno, pasan a rústicos e ten que devolverlle o diñeiro a xente. Neste Concello, onte preguntamos, o luns preguntamos ao concelleiro se iban a devolver ese diñeiro, se iban a actuar de oficio ante a Oficina do Catastro, a Dirección Territorial do Catastro de Galicia, e nos dixo que non. No Concello de Compostela, María Rozas, a concelleira de Urbanismo, acaba de decir, de Facenda, acaba de decir que volven a rústicos os terrenos e que se devolve os recibos cobrados desde o último ano. Está facendo todos os concellos. Aquí ninguén se enterou diso. Pois o meu pai chegou cos recibos da contribución e dixo, hostia, esta finca que tiña aquí de repente pago. Pero ninguén fixo algo colectivo para decir, oye, que nos están colando. Por iso este ano o IBI rústicos sub 200% e outros se mantén, porque queren manter o nivel de... Eu creo que eso tamén teríamos que facer unha campaña, non agora, porque non teríamos tempo explicando a xente que hai moitas fincas que hai que exixirlle que se devolva o diñeiro os veciños e as veciñas dos recibos cobrados. Solo ya han dicho mucho, pero una cosa, lo de la deuda cero, si pagamos esos millones no vamos a tener ninguna deuda con ningún banco, porque eso es lo que... Poño en dúbida, non sabemos a débeda que ten o IMD, non sabemos a débeda que ten o ZO, que se acaban de incorporar a débeda de aquí, que eran que facer un informe da débeda. Non existe débeda cero. Es que la gente Non existe débeda cero. Seguramente haberá créditos que amortizarlos rápido teñen penalización, non o sabemos. O informe de débeda fala un horizonte do 2020 ata o 2020 amortizando, pero é certo que o Concello de Vigo ten pouca débeda declarada. Como yo hai un montón de débeda, xa algunha auditoría hubo en algún concello que apareceron 20 ou 30 millóns de euros de débeda que non estaba. Pero parece ser que non temos débeda con proveedores, que a unha persoa que factura o Concello de Vigo le pagamos en menos de 20 días. Parece ser, eu toda a xente que coñezo que factura o Concello de Vigo, empezando ou que trae o Concello de Vigo, non coñezo a ninguén que lle pagara antes de 20 días, pero os datos, é certo que son datos do Ministerio. Débeda cero tampouco é boa. Se un país ten débeda cero, significa que non invirte, que non fai hospitales, nin aeroportos, nin nada, porque se computan a débeda pública. Ninguén ten 1.900 millóns de euros para facer a variante de Cercedo que pide Abel Caballero, ou computan a débeda, ou onde sacamos 1.900 millóns para facer esa polémica. Nos poñemos en dúbida, o PP fala, non sei se vos falou de 30 millóns de euros de débeda non declarada, non sabemos onde sacan eses datos, pero a nos... hai o que lle chama débeda ao Partido Popular, é que o Estado fai adiantos desa cesión do IRPF. El mellor te pasa 20 millóns desas cesións de impostos e logo calcula sobre a recaudación final do Estado e pode ser que te pida devolver ese diñeiro. Din que hai 30 millóns que temos que devolverle ao Estado. Pero aí dentro dun proceso de negociación pode o Estado pode dicir, mira, pois mira, invierto en un plan de emprego. Eu eso non computaría débeda, por lo menos entendo que non é débeda financiera, é débeda co Estado ou con outra administración. Entendo que non. Es que como todo el mundo está vanagloriándose, que veis, tiene deuda cero, ya no sé. Y otra cosa, una pregunta, solo. ¿Por qué siendo el auditorio del Mar de Vigo del Concello, la UNED tiene que pagar 600.000 euros por las actividades culturales? Alugueiro. Porque é unha concesión privada. Ya, pero es nuestro, ¿no? Sí. Esto es una... Igual que las actividades... Durante 50 anos é de alguén, non menos.
dunha concesionaria que encima ti lle dixeches que iba a ter tal nivel de ingresos porque lle dixeches no pliego, como se lle fai o parking. A concesionaria di, tú me dijiste que iba a ganar esto, si no lo gano, me lo pagas tú. Y ahí, ahí cabería o rescate público, nos decimos que sí, que hai que rescatar a concesión. Este ano pagamos 600.000 euros por utilizar un edificio público, e que o Concello paga por utilizar eso. Só ten 3 días o ano libres. O resto de actividades que fai o Concello ali, paga. Y el resto del dinero que se le da para actividades culturales, porque para hacer conciertos sí, pero y para utilizar las salas y eso, por ejemplo, esto lo podíamos hacer allí, una de esas salas y no pagas 300 euros. Bueno, muchas estafas. Sí. Eu quería facer unha pregunta sobre o tema de novos presupostos, dos novos orzamentos do Concello. Está aplicada a lei de transparencia que aprobou o PP de xeito que podades ter acceso a todos os documentos dos contratos de obras públicas, que me parece que hasta agora non sei se exactamente no capítulo de inversións reais pues podes dicirlle quero ver quen realmente, decir, cuánto se pagou, quen cobrou, se é todo transparente. Pero calquera contrato público non só para nós, para calquera cidadán debería ser accesible por esa lei. Os orzamentos sí que son accesibles porque aí entra a lei de bases de réxime local, calquera persoa pode decir a ver os orzamentos dos outros anos, as liquidacións trimestrais, o estado da débeda, o grado de execución, iso é público. Agora isto está en proceso de aprobación e logo haberá, no momento día, creo que o día 6, ou hai un prazo no que a xente pode facer alegacións a xente, digo, non son nós fomos extramunicipais, tamén facíamos alegacións. Eso, grosso modo, sí que tes acceso. Ahora, cando tiene un orzamento pos un capítulo de $500.000 pone programas vecinales, nos gustaría máis de detalle, podemos pedirlo. A lei nos ampara para pedirlo. Nos levamos meses pedindo contratos de empresas, Clece, nomeadamente. É a terceira vez que requerimos os contratos públicos con Clece porque é unha empresa absolutamente pirata. Pedimos incluso planos, planeamento urbanístico, cousas que están dentro do planeamento urbanístico que debería de ser. Aquí funciona o silencio administrativo. A vía judicial non é fácil. Para Marea conseguir 6.000 euros para poderse personar na Operación Patos, tivemos casi 15 días para facer, porque o diñeiro 6.000 euros non os temos, creo que ningún dos que están a Marea de maneira inmediata. Entón, a vía judicial, o problema son as costas, os abogados, os procuradores, e os procesos se dilatan. Pero sí é certo que a vía judicial garantiza que ao final, por vía judicial, te dan esa documentación. Pasou en Pontareas fai pouco, tiveron un cidadán reclamou o orzamento, non lle quixeron ensinar e gañou o suizo. Pero a lei de transparencia non existe no Concello de Vigo. Non existe. A transparencia non existe en nada, porque unha cuestión tan sinxela como pedir un informe de contratos menores que cada 3 meses a lei te di que tens que poñelos, aprobalos en Xunta de Goberno, levalos ao pleno, o de parques e sardíns, sí, a de outras cousas, pero o de parques e sardíns curiosamente non aparece. E outra preguntiña, na modificación que fai, que vai propor a Marea nos orzamentos, máis ou menos que liñas potenciades de cara á cidade máis aló das que, é dicir, de atender as persoas en situación de necesidade, porque te escoito antes que, bueno, o tema do turismo, digo, pois, a ruta dos dinosetos, pois, tampouco nos vai a facer multimillonarios, pero, é dicir, que liñas, é dicir, naval, pesca, agricultura, que temas para dar un pouco de vida, a dar emprego? Bueno, dentro do que se pode facer do Concello. Nos podemos ter unha idea, pero queremos falar precisamente coa xente, os colectivos sociais de aquí o Benres, para decir que é prioritario. É prioritario un centro de inserción, é prioritario que Cedro volva como Cedro, que o programa que Sereos volva a ter un tal, é dicir, que debemos falar coa xente, que non se esa Marea. Nós temos claro determinadas liñas vermellas. Un Concello non ten que darlle 300.000 euros a Citroën, non sei para que. 300.000 euros aquí. Porque sabemos como funciona Citroën. Citroën acaba de premiar a cidade de Vigo, que lle dá 50.000 metros cuadrados máis, con a colocación de o Grupo Azcar, do señor Somoza. O Grupo Azcar planta ali unha para contratar a través de empresa de traballo temporal a rapaces por 600 euros para facer a logística de PSA
e despedir pois eses 1800 tipos residuais que quedan na fábrica que aínda cobran por xornada de 8 horas. O resto da plantilla non cobra por 8 horas, non por moito menos. Entón, o Concello ten que facer políticas activas de emprego, por suposto. Ten que facer plans de emprego, por suposto, non estes. Outros plan de emprego, animo-vos a coñecer o de Xixón, que para min é exemplar nesas funcións. Pero nos pensamos que o Concello non ten que dar ás empresas vía libre. Toma aquí medio millón e me poso o logotipo de Vigo unha parte importante do que íbamos a dar a Ryanair é porque leve o nome de Islas Cíes, Mercado da Peo, non sei, 4 nomes que se lle ocurriu a algún iluminado destos, é dicir, se van tanto dinheiro vai para aí. Non sei, esa cuestión non a queremos introducir. Non só que sí queremos é sustituir os convenios por os contratos públicos, donde poidamos. É certo que hai convenios moi específicos que non hai concurso público, perfecto, pero os do movimento veciñal, determinadas convenios que se firman con algún colectivo deportivo, señores, ustedes a un concurso público, con mérito, porque estamos vendo unha das cuestións, a solvencia económica que se lle pide a algunhas asociacións, a outra non se lle pide, absolutamente nada. Entón, arbitrariedade na administración pública, cero. Entón, eu creo que esas van a ser dúas cuestións que introducimos, máis alá de quitar pois as subvencións ás líneas aéreas e reconvertilas precisamente en políticas activas de fomento do turismo. Nos estamos precisamente recollendo algunhas iniciativas nese sentido que pensamos. A cuestión de remunicipalizar servicios, vamos a introducir unha idea xeral, pero es que eso depende de que se faga un estudo serio, que se presente un estudio que garanta que o precio é menor do precio medio que plantea o Ministerio e podamos facer empresas públicas. No caso de Ferrol, están xa traballando na remunicipalización da auga e o saneamento por incumplimiento da concesionaria. Non sei se quedas máis, llevaba 2 anos botando auga, unha depuradora pagada con dinheiro público non depuraba, botaba auga negra o mar. Creo que eso hai que introducilo. Por certo, o da Qualia volven a meter estudio para ver si podemos pagar menos de agua. É imposible, porque hai un pliego que di que 30 metros cúbicos que ya son, non? E ainda que non os pagues tío, vai pagar o Concello de Vigo. Por certo, acaba o 31 de decembro deste ano o pliego de concesión de 25 anos da Qualia. O 31 de decembro deste ano podíamos ter outra tarifa de auga nesta cidade se quixéramos. Pero bueno, o resto recolleremos esa idea do acto, recoller todas as propostas adaptadas a ese formato que decimos, que manteña o equilibrio da partida, para que logo non a deboten, porque a nos no seu día nos desbotaron moitísimas simplemente porque non acreditábamos quen éramos. Ainda que poñemos fulanito de tal con DNI tal, supoño que esta vez non van a ter ningún problema porque se presupón que non se van a votar en contra a sí mesmo. Respecto ao que decías antes, que en Vigo había 5.000 fincas que non pagaban tributo, nós temos na Espelligada na Carballa un auténtico problema de fincas que non son capaces de que estamos pedindo que se limpen, que se condicionen, e non son capaces no Concello de Vigo de recabar os datos dos verdadeiros propietarios. Están nun conflito, sumersidos nun conflito que se traficou tantísimo con fincas de unha forma tan inhabitual, tan pouco legal, que aparece todo fora de contexto. E entón temos expedientes parados ou hai que presentar unha demanda pola vía dos tribunales, algo que é imposible, que o Concello se ve casi nese aspecto se ve impotente. O que son os funcionarios que non hai maneira, o catastro non aparece o verdadeiro propietario. E entón andan buscando, pero non hai a quen dirixirse. Eu lle digo, joder, bueno, pois vou ter que ir ao registro e apuntarme a estas fincas o nome da asociación ou o nome meu, a ver, que pasa? A ver se logo aparece o propietario. Temos que aprender da Igrexa. A Igrexa fai iso. Cando ve que vai ao registro, ve que hai algo non está inmatriculado. Inmatriculado. O que debería facer o Concello, para que ter patrimonio público de terras non pasaría absolutamente nada, pero que sepades que ninguén sabe o patrimonio do Concello. Pasaría que non pagarían impostos esos tíos, claro. porque era el ayuntamiento, incluso non les quiere apropiar.
Eso unha. Segundo, que é preferible facer un pelotazo e recalificalas e metelas nun peri, por exemplo. Pero eso non é responsabilidade exclusivamente do Concello, aí o catastro, o catastro e a administración autonómica ten moito que decir sobre o tema da titulación de fincas. Eu creo que é lógico que unha administración pública teña capacidade, se non hai un dono, como pasa cunha herencia que non ten dono, pois que pasa o mesmo coa cuestión das fincas. Aquí o problema é que hai xente que ten esas fincas e non pensa vendelos na súa vida. Son de verdade, a xente, se decían aos meus pais que vendan unha finca é como un anatema, é dicir, pois de repente pagan a contribución urbana. E fincas que o único valor que teñen moitas veces é sentimental ou agrario, o sea, ainda hai xente, hubo unha época que de repente pagan urbanas. 200 ou 300 euros por cada recibo do IBI. Iso é ilegal. Hai unha sentencia de un tribunal que di que iso é ilegal. Outra cosa é os donos que teñen a responsabilidade de limpar as fincas, tal. Se non hai dono, eu creo que non pasaría nada porque un concello a registrara e formara parte do patrimonio municipal. Posiblemente, xurídicamente, será máis difícil defendelo, pero polo menos intentarlo. Bueno, nosotros, por lo que está hablando aquí las asociaciones, el tema ese del investimento de 400.000 euros nos parece de risa. O sea, hay muchas parroquias en vivo y vamos, el rural en sí lo que aquí había un plan parroquias que se hizo hace años y realmente lo que decían aquí, por ejemplo, Castrelos y bueno, la mayoría, que no es que se haya hecho en las parroquias mucho más de lo que es el plan. Aquí pues cada asociación planteó temas pero de todo tipo de abastecimiento, pero para nosotros ahora mismo lo básico es el tema social. O sea, eso lo que estabas explicando de las partidas, que incluso se baja la partida y convenios discriminatorios de asociaciones que vamos, que nos parece, nosotros hemos presentado enmiendas a otros presupuestos y siempre nos absteníamos. A lo mejor no las enfocamos de la manera correcta. Por ejemplo, Vitras a los bonos. ¿Por qué los parados que no cobran nada no tienen derecho al bono? Es que eso es algo que el que cobra sí, el que no cobra no. Pues pero eso nosotros queríamos tener estas reuniones porque no tenemos, esto nosotros no lo teníamos, a nosotros nos pasaron 6 documentos, que para nada es esto, o sea, 5 informes que no dicen nada. Y claro, como no hay tiempo y no se cuenta con los vecinos, porque lo que debería haber son presupuestos participativos, donde todos puedan participar. Porque yo creo que no es necesario poner 15 dinosetos y que las familias estén allí que no tienen para comer. Entonces, para nosotros lo básico, independientemente que sí el investimento en las parroquias es muy importante, pero primero el gasto social, o sea, eso para nosotros es básico. Y que tirando contra la casa hay convenios con asociaciones que se deberían eliminar, porque es un escándalo, o sea, es un escándalo. No es porque a otros le den a la federación, aquí tiene 100.000 euros, pues, pero da igual, porque no nos los va a pagar. Entonces, que los destine a obra social. Tercer mundo, dice. Entonces, claro, nosotros en esa línea os pasamos las propuestas, porque aquí, por ejemplo, puedo hablar ahí Manolo, que habló antes, que pasan peticiones al Concello de temas que sí son urgentes, pues igual de saneamiento, de caminos que están muy mal hace muchos años, y como no quieren hablar pues con esa asociación o con otra, pues hacen lo que quieren, y a lo mejor son temas que no son tan urgentes e importantes. Entonces nosotros, como excusan de llevarnos al Consejo Económico y Social, ni a ninguno, porque yo ya pasé de hablar hoy, porque ¿para qué? Si nosotros no importa, como tienen mayoría absoluta y los vecinos le dieron la razón, pues es lo que digan ellos. Entonces, a través de campañas, creo que lo más efectivo, campañas como eso que dices del IBI, también del agua, porque la Federación, cuando presentó la demanda del agua, se le devolvió dinero a muchos vecinos y se puede volver a retomar porque los abogados lo han visto y se puede retomar. Y los que no cobraron fue porque no tenían los justificantes ni se los quisieron aportar en acuerdo. O sea, pero a mucha gente de las parroquias se le devolvió dinero. Y ese tema del agua también es sangrante. O hay gente que no puede pagar el agua y se la cortan.
el tema de la luz, es que hay mucho, para nosotros el tema social es básico. Y luego que de esos 2 millones de euros o 1 millón no van a ejecutar porque el cheque social sigue sin la gente cobrarlo este año. Entonces eso para nosotros como movimiento vecinal tiene que ser lo prioritario. Y el investimento en las parroquias, porque también no puede ser que destinen 400.000 euros y a las calles que tal, millones, o sea, eso no. Pero no sé cómo enfocar eso, ¿entiendes? O sea, cómo, porque nos lo van a, igualmente, aunque lo enfoquemos bien, nos lo desestimarán igual. Presentamos los muertos que hay, los atropellos que hay en el rural, por ejemplo, que han perdido los muertos este año, por no haber acero. Sí, por ejemplo. Es así, dramáticamente. Estaba buscando vai en algún sitio, ahora non atopo o segundo tramo de das escaleras de 600 ou 670.000 euros para un tramo de escaleiras que sabedes cale. É bo que fagades a proba, é dicir, é bo que a xente faga, que non o fagamos as organizacións políticas, claro. Que o faga a xente. Eu creo os orzamentos participativos non é isto, ni siquiera. O orzamento participativo é unha cousa moi seria. Eu creo que outro día discutía con Compostela Aberta o que están facendo de abrir unha web en la que tú puedas mandar unha solicitud, eso non é un orzamento participativo. O orzamento participativo é, primeiro, poñer diñeiro, o primeiro ano. Facer moita pedagogía nas parroquias e logo decir que partida e que cantidad de diñeiro, que soe ser do capítulo 2, inversións ou que sexa, pero que cantidad de diñeiro teñen os veciños para invertir. Eso significa que cando chega unha partida de 10 millóns de euros que están aquí, pois non sería un Rivas, un Regades, un Abel Caballero el que decide nunha parroquia gastar 500.000 euros pois nun ascensor, porque esa partida a decidirían a través dun mecanismo de participación aos veciños. Non é fácil facelo, nós o fixemos en Sevilla, se fixo en algúns sitios e hai moita tensión tamén porque as prioridades da xente alucinas coas prioridades da xente. E que o mellor facemos orzamentos participativos e a xente prefire un dinoseto. É dicir, pero eso hai que testalo, hai que facelo e ao final a xente acaba pero claro, se vos fixemos un paripé, un consello social para escoitar a Caballero que nos retaba a buscar de cualquiera de las ciudades del mundo la que máis gasta en gasto social, pues claro. Sí. ¿Sabes o que pasa? Espera, yo quería facer un comentario. Tenía moitas ideas que dicir, pero que pasa que se nos foron esquecendo. Con respecto ao tema do dinoseto e escaleras mecánicas, eu creo que cada vez que ponemos un foco nestes aspectos, a ver, Caballero aplaude, porque son cousas que dende unha postura de esquerdas, ética, tal e cual, evidentemente non o son ou poderían mellorar, non? Como ver o transporte da escaleira tal e cual. Pero a maioría da xente esas cousas gustan. Eu acabo de ver aquí, eu son unha persona que descoñezo por completo o tema dos orzamentos, de feito hoxe entereime de máis que calquera outro en todo o que é mi vida, hai cousas verdadeiramente escandalosas. Eu creo que temos que poñernos o obxectivo de non mencionar nunca máis dinoseto ni escaleiras mecánicas, porque é que a prensa vai a ir a por iso. É dicir, aquí hai cousas verdadeiramente escandalosas, cousas moi graves, e eu creo que a nosa misión é facer que estas cousas cheguen a xente. Ainda non sei como, porque eles teñen o Faro de Vigo, eles teñen un voceiro que é supostamente neutral, non? Eu creo que debemos, aquí o que estamos fallando é un tema de comunicación. Podemos ter, imagínate agora, 9 concelleiros e Abel Caballero ten maioría absoluta de paso de rodillo. Como nós non temos ningún medio de comunicación, a xente non se entera. Acabo de enterarme de que morreron 2 personas en Candeán. Acabo de enterarme de mogollón de cousas. A xente non se entera de nada. E iso que a mí me interesa a política. Interésame moito a política.
E eu creo que temos un déficit de comunicación terrible, terrible. E creo que é tarefa nosa facilitar ou crear as canles necesarias para que toda a xente de Vigo se entere, non? Eso que quería. Sí, sí. O gran problema dos espacios municipais non só a Marea, todos, todo o que está pasando en Madrid, en Barcelona, en Zaragoza, é o acoso do sistema, claro. Aquí non somos oposición, estamos moi tranquilos, pero aseguro vos que o acoso que están sufrindo as candidaturas que queren enfrentarse a concesionarias, que non está aquí da cuestión, están tendo moitos problemas. É dicir, remunicipalizar empresas privatizadas, como pode ser, por exemplo, o IMD en Madrid, que se privatizou no 2005, o Instituto Municipal de Deportes, que gestiona miles de pabellóns, miles de usuarios, está sendo unha batalla campal. Está un moi amigo meu, concelleiro de Facenda, volvéndose tolo para argumentar ante os tribunais por que rescatamos as concesións. Ese é un fallo. Cometimos un erro estratégico co tema do barco, eu sempre o direi. Focalizamos a cuestión nesa, e era moi difícil facer ver a xente o que costa un remolcador, Civis Global coa Zapata, outro, Caballero nos logo se foi ao colexio 6 do Nadal, hoxe estábamos nenos do colexio do 6 do Nadal, ali, visitando o Concello, non teño nada contra o 6 do Nadal, pero focalizou ali un pouco a súa vitoria nesas cuestións, e detrás diso, pues, estaba colando unha ampliación de 5 anos a Qualia, un 3 ou 4 millóns de euros máis a unha concesionaria, un convenio infame coa Diputación de Pontevedra para meter ata 13 millóns de euros en Balaídos nunha reforma dun edificio público que vai usar unha empresa privada, é dicir, todo ese tipo de cuestións, eu creo que non, pero hai cousas que eu creo que a xente lle empieza a sonar, é dicir, o fraccionamento de contratos, empresas amigas, esas cuestións ao final do pequeno a xente é capaz de chegar ao grande, non? Pasa que sei que é difícil, os titulares que saen na prensa constanos que pasan pola alcaldía. Os titulares do Faro de Vigo non os decide o Faro de Vigo. Poñemos un exemplo. Todos, dende que chegou o PSOE a Diputación, todas as semanas hai un especial de 2 páxinas que paga a Diputación no Faro de Vigo. Un día sobre medio ambiente, outro día sobre residuos, outro día sobre non sei que, un especial de 2 páxinas a cor todas as semanas. Non sabemos o que é xogar contra determinados medios de comunicación, pero bueno, as canles comunicativas nosas tiñen que espabilar. Eu a veces estamos discutindo sobre vamos a facer unha conversencia en decembro. Está todo moi ben, pero aquí a retaguardia está aquí. Nos somos retaguardia dun proceso que vai a máis, nos temos que consolidar estes procesos. Como non consolidemos estes procesos, non vale de nada o que se faga en diciembre, porque era un grupo parlamentario de 5 tíos e miles de concellos quebrados pola pinza entre o PP e o PSOE. Nos vamos consolidando, creo que isto forma parte. Eu sei que sabíamos sempre que era difícil explicar a xente como funciona un orzamento, que baixarse ese documento, leelo, e de xente que está trastornada como eu. Pois non, bueno, pois forma parte dunha cultura democrática que hai que garantizar neste país, que antes, eu creo que o movimento veciñal era exemplar. Sempre presentaban unhas enmendas fantásticas aos orzamentos, se presentaban incluso propostas alternativas, eu cheguei a ver propostas alternativas de todo o orzamento, sen tocar as partes de emprego, ou de emprego público. Eu creo que aí hai que recuperarlo. Estamos nunha derrota evidente. Estamos nunha derrota evidente que hai 17 concelleiros. Bueno, hai 3 ou 4 concelleiros e logo unhas figuras de polispam que creo que hablan ou respiran, pero que eu ainda non vi ni a primeira iniciativa, ni a primeira intervención no pleno, ni nada. Hai xente ali, que eu sei que algún habla porque foi dirixente sindical moitos anos, pero outros, é unha derrota obviamente que temos que saber mover. Vale. Sí. Quería preguntar aí a Rubén de cara aos orzamentos o Concello de Vigo quere aprobar estes orzamentos así de pise correndo, pero por exemplo a fecha de hoxe non se sabe cal é o estado de execución real dos orzamentos deste ano, porque tengo entendido que, por exemplo, estes datos sempre veñen do Ministerio de Facenda, do Goberno Central, entonces eso non vai poder repercutir no diseño dos orzamentos cando non se sabe realmente o que se ha gastado neste ano.
se presentou, en este pleno, no anterior, creo que foi o informe de execución do segundo semestre do ano. Está presentado, se non está na web, debería estar, porque o Concelleiro Facendo presentou. Sí, o comento porque en determinadas concellerías, como se comentó aquí, hubo presupostos, o sea, hay comportamentos que no se ejecutaron, o plan de empleo no se ejecutaron ni a mitad. O Departamento de Bienestar Social tamén tampouco se ejecutaron. Os orzamentos é ingeniería política. É certo que hai unha legalidade que está feita precisamente para que os concellos máis díscolos non poden facer cousas, pero son ingeniería. Entón, poñer unha partida moitas veces é para non gastar o diñeiro e poder empregar noutra cousa. Eso a Xunta de Galicia fai moi ben. Cantos anos aparece a ampliación da A57, a renovación da A57, a de Porriño. Levamos toda a vida, aparece, e agora me interesa metelo, e non o meto. O AVE, non porque estamos en contra da estrutura do AVE, porque o AVE é unha maneira de decir que invirtes 1.000 millóns de euros en Galicia porque un ano consignas e o ano non executas nin o 5%, pero ti dixeches durante un ano que metiste 1.000 millóns de euros en Galicia. Un debate que vamos a ter. Eu comprométome a loitar e ser o tipo antivigués. A mí me insultaron pola rúa porque yo non quería el AVE para Vigo, lo quería para Santiago, para Coruña, e non lo quería para Vigo. A diferencia é que o de Santiago de Coruña está feito, e agora que propoñen é un terceiro ramal que vai costar 1.900 millóns de euros, cando a diferencia en facer un bypass por Santiago é de 20 minutos. Eu négome como vigués a que por gañar 20 minutos nun viaxe a Madrid se gasten 1.900 millóns de euros que computan a débeda cunha reforma constitucional que di que a miña filla, cando teña que ir ao colexio, será máis perentorio pagar os 1.900 euros do AVE que o colexio a miña filla. Eu creo que ese debate hai que introducilo nesta cidade. Hai un trastornado da UGT, o digo así, que se lle ocurriu o da variante de Cercedo. Eu estou en contra da variante de Cercedo e quero un debate público nesta cidade sobre o que supón de custe para Galicia. O AVE en Cataluña entra nele. Aquí queremos que entre en modo chafariz, un AVE... É dicir, eu creo que aí hai que introducir un debate. A cuestión da execución, pois fan o mesmo. Te pongo unha partida de 5 millones, logo executo. Bueno, 2015 había algo da FABE, está cobrado. No. 2014 había algo da FABE, non sei se está cobrado. Bueno, 2014. No, ni 2015 ni... o alcalde, pues mira, pero a mí, o alcalde dirá, pero si yo le he dado 70.000 euros a la FABE, ¿pero qué nos cobra? Eso pasa en todos os orzamentos e o fan moitísimos gobernos. O grado de execución nos o pedimos, pero sobre todo a mí o que me gustaría saber é as facturas. Eso é unha pelea. É dicir, cando ti dis convenios en las ou remodelación no rural, pois o mellor é unha factura, son 400.000 euros, é unha factura de 350.000 euros en farolas. É dicir, eso é moi difícil para unha administración como os concellos hoxe en día, ese grado de transparencia que decía antes Iker. É moi difícil porque non te van a dar acceso, te poñen todo tipo de pegas. Un dato, e remato. Nos pediu a xente da ODS que ten unha idea boísima, que é o Centro de Saúde de Coia, o Ambulatorio de Coia, que é da Valeiro. Eso era unha cesión dunha familia para un centro hospitalario e eles propoñen un centro cívico, un centro cultural. Como concelleiro da Marea, vou ao catastro e pido saber cal é a persoa titular para a posibilidade de tal. Me din que é un dato confidencial que non o poden decir. É certo, porque os datos de propiedade son confidenciales, pero non nos queren decir nin siquiera quen é o propietario desa cuestión. O listado de inmobles titularidade do Concello, cero. A relación de traballadores, que é legal, que ten que figurar, que cando son eleccións sindicais ten que estar por fin no ladero, pero sen salarios. Só a relación de traballadores, pero non sen os montantes dos salarios. Claro, todos son trabas para este tipo de cosas, porque o orzamento se xoga. Se ides ao final, convenios de alcaldía, 300.000, promoción de la ciudad, 600.000, a concreción desa promoción de la ciudad, pois é o que eu creo que hai que baixar. Pero para non entrar niso, que eu creo que perdemos, o que decía Esquivo, vamos ao petate. As 4 ou 5 concesionarias que se elevan entre elas de 40 ou 50 millóns de euros, dun orzamento de 225 a por elas. Que o están facendo en Madrid e en Barcelona menos, pero en Madrid o están facendo a por as grandes concesionarias. Un apunto, un minuto, nada máis, para remarcar un pouco esas partidas fantasma, non? Eu estou nas de Orellas, levo varios anos preguntando, eu fago preguntinha, esta partida para que?
Hai unha partida que todos saben todos os anos, unha clásica, partida clásica de recheo, que é convenio co COAG, co Colegio de Arquitectos. Fai 2 anos eran 30.000 euros. O ano pasado 130.000, este ano 40.000. Entonces eu chamo, non pregunto, eu fago un escrito, un solicito e digo, ¿esto para qué? Entonces me llama una funcionaria y me dice, no, esto es, no se le va a dar, no se le va a dar. Esto es por si se firma, y ya está consignado. Pero no está previsto que haya ningún convenio. Entonces, ¿para qué carajo me lo meto? Destinalo a otra cosa, destinalo a algo real. No, entendete? No se firma. A transparencia. Bueno, obviando a arbitrariedade dos orzamentos e o tema de por que a débeda se amortiza de maneira tan rápida, aquí hai unha cousa que me chama a atención. Bueno, xa vimos de que teñen unha memoria de cartos para pagar a débeda e non para facer outras cousas. Pero na partida da débeda amortizan arbitrariamente, non sei se en función de amiguismos dos bancos ou de que se trata, porque, por exemplo, no BBVA amortizan casi un 80% de débeda, é un préstamo do 2010, no Santander Central Hispano amortizan todo, é un préstamo de 2014, sin embargo, en Caixa Nova é un 25%, e é un préstamo do Barclays, parece ser, de 2008, que amortizan como, non sei, un 20% non chega, non? Iso que ten arbitrariedade, supoño, o amiguismo, ou como vai iso? Eu que hai algún funcionario, traballador público que claro, non vamos ás mesas de contratación, según regades que somos unos vagos e que deberíamos de conocer máis el Concello que los bares, literalmente, o último pleno. Nos non imos á mesa de contratación porque nos negamos a colaborar co régimen, así de claro. Nos non imos e o PP tampouco decidiu, despois de que nos levantamos das mesas de contratación non fomos. Sí que vou a romper unha lanza en determinados informes. As amortizacións que fan están pensadas digamos, para pagar primeiro os créditos que teñen un interés máis alto, que as condicións son máis, digamos, que vai costar máis diñeiro. Logo sempre nos pensamos que caballero firmando un papel e tal, hai un interventor, hai un informe xurídico, pasa que moitas veces son arbitrarios, pero sí que certo as amortizacións son, digamos, que amorticen antes os máis antiguos, porque o mellor o tipo de interés é máis alto, entra dentro de... De feito, eso está auditado tamén polo Ministerio, as amortizacións. E este coste de amortización inclúe os costes de periodización se ten o préstamo ou non se sabe? Está na web, es que eu aí nas amortizacións sí que el maravilloso mundo das amortizaciones me metín de lado porque aí hai dende pedir créditos para amortizar créditos. Eso se fixo, ahora está prohibido. Sí, que se fai tamén. Ahora pola lei de estabilidade esta que aprobou o PP no 2012 non poden subscribir un crédito para amortizar outro crédito. ¿Alguien más o vamos, rematamos? Todo o que poidades mandar, Estela, damos unha conta de correo, a conta de correo Grupo Municipal, todo o que poidades mandar para facer unha proposta colectiva. Hai pouco tempo, pero tampouco tivemos tampouco moito tempo de marzo. Bueno, moitas gracias. Vale. Quietos, a ver.